Amália, ti aprendiches tamén dende pequeniña? Eu desde pequeniña aprendi, pero eu iba a foliada. Éramos unhas cuantas rapazas así máis ou menos dunha edad como estas e xuntábanos e mandábanos tocar a pandereta, porque despois ao aprender nós tocábamos e as moças bailaban. Lógico. E nós tocábamos. E a mí gustaba moito bailar. Arrabiaba por bailar, pero de nenas non nos deixaban bailar con os rapaces por culpa do cura. Ai, sí? Si, que o cura non deixaba bailar as rapaces cos rapaces. Ostras. Había dous xeitos de bailar, que era o solto, mailo agarrado, non? Si, había o suelto suelto era e o a muñeira máis agarrado. a jota. Enseñábamos as noites na cociña. Claro. Poñíase e enseñábanos a bailar, que mamá sabía bailar, que na época dela non bailaban o agarrado. Non. Mamá non bailaba o agarrado. O sea, o jarrao era de xente nova, Era da mocidade. o agarrado. A mocidade delas non era nin agarrado tampouco. Non. Veu máis tarde. Veu máis tarde. Anda. Non era na época delas, non era agarrado, que era pecado bailar o agarrado. Na época de mamá non bailaban o agarrado. E os homens tampouco. Non. Que bailaban o suelto. O meu abuelo bailaba, acordo meu que era unha nena pequena, e decíanos, bailas así, e poñíase no selo a enseñar a bailar o suelto. Sí. E decíalle eu, padriño, pero usted salta moito a bailar. Ai, porque hai que saltar. A muiñeira e a jota gustábame moito, porque esa miña irmán bailaba moi ben. Con aquela Lourdes de Carballo. Xa. Pois mira, con aquela Lourdes, bailaba con ela cando iban á fábrica. Sí. E bailaban... E bailábamos na fábrica cando estábamos no descanso. No descanso, eso mesmo, bailábamos e bailaban o suelto. Sí. No descanso de cando iban para comer e tiñan o descanso. Poñíanse as dúas a bailar o suelto. E entonces bailaban o suelto. E viña miña irmán, e se sabía algún punto que nós non soupéramos, xe mo enseñaba a min. E na máis, íbamos á foliada e tocábamos a pandereta. Todas as rapazas e as moças bailaban. Claro, porque esas foliadas en que anos se facían? Pois mira, eu, cando tiña 17 anos ou así, acabouse a foliada. Eu nací no 33. Así que mira, cando tiña 17 anos ou así, acabouse a foliada porque había o cine. E habendo o cine non iban á foliada. E antes por carnavales pasábase moi ben, que a semana de carnaval había foliada todas as noites. Todos os días, sí. A semana do carnaval. Pero despois, ao sábado e ao domingo, e cando estaba vindo o carnaval, ao jueves. Chicas, unha pregunta. Sabedes o que é un aturuxo? Sí. Sí? Sí. E que é? Feino. Sabedes aturuxar? No. Non? Pero bueno, hai alguén que non sabe que é. Amalia, contanos que é un aturuxo. Un atruxo. Así. Pero era máis alto, de outra maneira. Máis fuerte. Sí, ai. E para que valía eso de aturuxar? Porque cantaban e botaban os moços, botaban o atruxo. Ou as moças. Cantábase, e ao acabar a canción, O aturuxo. atruxábase. Anda, mira. Sí. Primeiro cantábase, e despois atruxábase. Sí, sí. E botabas un atruxo ou dous, e facías outra canción. Anda, mira. Sí. E vos sabedes aturuxar? Más o menos. Más ou menos. A ver, prova aí. Moi bien! Moi ben, sí, señora. Dades yo aprobado, non? Sí, sí. Bueno, mira.